Pois, moi bo día. Comparecemos públicamente, en primeiro lugar, para comunicar a nosa non asistencia como Grupo Parlamentar do BNG a inauguración da exposición Castelao Maxistral, que ten lugar hoxe no Gallás. Estaremos representados no Museo de Pontevedra, na convocatoria que promove Kiko da Silva. O BNG estivo representado, como sabedes, no acto de desembalaxe e presentación, e asistimos ali con asombro e tamén con indignación ás palabras do presidente da Xunta de Galicia, o señor Feixóo. Con esta ausencia de hoxe queremos expresar a nosa protesta pola censura da obra de Castelao e concretamente da verdadeira lección do mestre, pola ocultación da historia que hai detrás das palabras do presidente da Xunta e pola ofensa a todas as víctimas do xenocidio fascista en Galiza que representa. Hai moitas formas de matar, unha delas é o silencio, outra forma de matar é o esquecemento, a máis ruín, a máis perversa é a ocultación, a manipulación, a mentira e a censura. Feixóo intentou liquidar coa mesma bala a vida exemplar de Alexandre Bóveda e a obra lúcida e comprometida de Castelao e tamén a todas as persoas masacradas polo fascismo. Desde o BNG non estamos dispostos a permitir que sigan profanando a memoria e que sigan ocultando a verdade da historia, que a estas alturas é xa moi coñecida. Queremos, en consecuencia, denunciar a ocultación e a mentira alrededor da obra de Castelao, empezando pola propia orixe do cadro, porque o presidente da Xunta falou de que era un cadro pintado no ano 1945 en Buenos Aires, descontextualizando completamente a orixe dunha obra que apareceu publicada no ano 1937 en Valencia, dentro deste primeiro álbum da Guerra de Castelao, Galiza Mártir Estampas. Era a sexta das estampas deste álbum que publicou, que foi o primeiro, despois, como sabedes, continuado por Atila en Galiza e tamén por milicianos. Pois esta é a orixe, non se pode ocultar. Esa obra non foi pintada no contexto das guerras europeas en 1945. Naceu por unha causa, no sentido de orixe, por unha causa no sentido de militancia e de loite de compromiso político. E a causa desta obra era denunciar precisamente o terror fascista en Galiza. É unha obra que ten un indubidável valor artístico, tanto na estampa como no cadro, sobre todo o cadro polas súas dimensións, que é auténticamente conmovedora. É unha obra tamén, é algo intrínseco, non se pode separar dun incontestable contido político. E o cadro ten un simbolismo preciso e concreto, é unha homenaxe a Alexandre Bóveda como símbolo da Galiza Mártir en el a todas as víctimas do fascismo en Galiza e expresamente, especialmente, as mestras e os mestres masacrados. Queremos, deste xeito, coa nosa ausencia, denunciar a ocultación, a mentira, alrededor da historia de Galiza e da represión franquista no noso país. Queremos deixar claro, como dixemos, que esa obra de Castelao está ao servicio dunha causa, o combate ideolóxico contra o franquismo. Había quen loitaba na fronte de guerra, con armas de combate, e outros combatían coa palabra, co pincel, coa arte, coa literatura, como fixo Castelao. E, ademais, non se pode contar a historia de Castelao ese cadro sen ter en conta a persecución que sufriu o mesmo Castelao, que foi depurado como funcionario, como mestre, como profesor do Instituto de Pontevedra. Sufriu un expediente de depuración, expulsárono dese posto, borrárono da función pública, asaltaron, expoliaron a súa casa, e viuse obrigado a marchar ao exilio para fuxir dunha morte segura. Por iso pintou ali o cadro, 1945. Non o pintou ali por vontade propia, senón que foi forzado a pintalo ali. E tamén morreu no desterro como consecuencia desa persecución. O BNG vai iniciar unha campaña de información, de divulgación sobre a derradeira lección do mestre,
os álbumes da guerra e o conxunto da obra artística e política de Castelao. O que aconteceu estes días confirma, unha vez máis, a necesidade dunha iniciativa como a Iniciativa Legislativa Popular sobre a divulgación da obra de Castelao, que foi respaldada por 11.000 sinaturas e que foi vetada no ano 2015 polo Partido Popular no Parlamento Galego. Isto que pon de manifesto que a dereita deste país, o Partido Popular, non lle interesa que se coñece, que se divulgue a obra de Castelao. Ou, mellor dito, quere seguir promovendo unha mutilación da súa obra e da súa vida. Quere un Castelao morto, enterrado, un Castelao banalizado, unha versión mutilada e censurada como fixo o franquismo. Sabedes que no ano 50, cando morreu Castelao no exilio, a Dirección Xeral de Prensa do Goberno de España fixo público unha instrucción para os medios de comunicación que decía, habiendo fallecido en Buenos Aires el político republicano y separatista gallego Alfonso Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente: la noticia de su muerte se dará en páginas interiores y en una columna. Caso de insertar fotografía, esta no debe ser de ningún acto político. Se elogiará únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política, siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Sempre en Galiza ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Feixó sigue ao pé da letra esta consigna. Es decir, décadas después, en plena suposta democracia, estas instruccións seguirnos ao pé da letra ao señor Feixó o pasado miércoles. Literalmente, no se hará mención de su obra política, la de Sempre en Galiza, de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Bien, pues, lo que le queremos decir al señor Feixó es que por mucha ocultación, por mucha censura, por muchas medallas que pongan, no van a ocultar, no van a conseguir ocultar la realidad y la verdad. Y la verdad, guste eso o no, es que Castelao fue un nacionalista galego. Un nacionalista galego, un deputado nacionalista galego, un ensaísta e un artista nacionalista, que loitou coa palabra, coa pluma e co pincel para construir a República Galega. Iso escrito con absoluta claridade. E, claro, estaban as antípodas ideolóxicas do que representa hoxe o Partido Popular de Galicia. E o señor Feixó, ademais de desmemoriado, é un ingrato. É un ingrato porque se hai Xunta de Galiza hoxe, se hai Estatuto de Reconhecemento de Galiza como Nacionalidade Histórica, é en grande medida grazas a Castelao, que loitou con Alexandre Bóveda polo Estatuto e polo plebiscito de xullo de 1936, que seguiu a loita incansable pola súa aprobación nas Cortes, en Valencia, e somos quen somos en grande medida grazas a aquelas persoas asesinadas, exiladas, encarceradas, torturadas, rapadas e violadas. E, por último, queremos anunciar e reclamar que o cadro a derradeira elección do mestre debe quedar para sempre en Galiza, que se deben iniciar as xestións, as negociacións, para facer posible que este cadro permaneza para sempre en Galiza como testemunho do que foi ese combate coa arte, un combate político que fixo Castelao. Pensamos, ademais, que esa é a mellor homenaxe que lhe podemos rendir hoxe a Castelao e a Galiza. E por iso estaremos ás 12:30 no acto que convocou o equipo da